O partido comezaba dun xeito moi emotivo, cos ánimos da afección ao mancado Alberto Corbacho. O encontro tivo a súa parte emotiva coa presencia de Alberto Corbacho. Poucas veces a lesión dun xogador trastocou tanto os plans dun club. Se eso se lle engaden as baixas temporais de Urtasun e Llobet, o equipo queda sen referentes ofensivos exteriores. Sí, é evidente que nos faltan dous xogadores moi importantes desde un punto de vista ofensivo, como son Chemi e Alberto. Eso é evidente, é unha evidencia. E, lóxicamente, o club está a traballar para reforzar o equipo. O Obradoiro deberá tirar cos seus movimentos no mercado, se non o quere pasar mal. Do primeiro cuarto, este bo de Santi Justa é o máis salientable. O parcial de 13-9 reflita o cúmulo de erros duns e outros sobre a pista. Unha canastra era o ben máis preciado no pabillón do Sá. Mentes o partido foi trabado, os antiaqueses sobreviviron ante un Estudiantes igual de errático. Whittington volveu a ser o mellor, con 13 puntos e 14 rebotes. A medida que pasaron os minutos, os madrileños incrementaron o seu nivel de acerto. O descanso, 27-25 para o Obradoiro. No terceiro cuarto empezou a definir o choque. Estudiantes, orfo de triplas na primeira parte, neste tempo anotou 4, púxose por diante do marcador. Pero todo se decidiu nos derradeiros 3 minutos. Aí chegou o Obradoiro un punto abaixo, 59-60. Como ben resente Nerife, foi incapaz de xestionar as súas opcións de vitoria. Moncho Fernández ten motivos de abondo para estar preocupado. Sen todos os efectivos, é difícil que cheguen as vitorias. Igual que ante Tenerife, onte en Sarria ante Estudiantes, Obradoiro volveu sucumbir nos últimos minutos do partido. As baixas de Corbacho, Urtasun e Llobet e a falta polo momento de sustitucións fan que o equipo sume por derrotas os 3 partidos de Liga xa disputados. Corbacho viu non a pista. O equipo vota o de menos, pero tamén a Urtasun e a Llobet. Sen eles, as canastras andan caras no Obradoiro. Whittington foi o máximo anotador con 13 puntos, ademais de máximo reboteador da xornada con 14 balóns recuperados. Non só estamos mermados dende o punto de vista técnico e táctico, senón do coñecemento da liga, claramente. Yo, la gran esperanza que tengo es el compromiso de los jugadores con el esfuerzo, porque tanto el otro día en Canarias como hoy aquí se han vaciado. O Obradoiro queda yo con solo de protagonizar a mellor xogada da xornada. En realidade, a acción é de Santi Justa, un mate espectacular que a ACB sitúa no máis alto do seu top 7. En Obradoiro empezan a pesar as derrotas. Son 3 seguidas nas 3 primeiras xornadas. Ningún triunfo. Sen Corbacho e Urtasun, homes como Bencius tiveron que ter a responsabilidade no lanzamento exterior. Pero as cousas non saen. O lituano non se sente ben polo equipo nin por el mesmo. I feel not good. We lost 3rd game. First at home we lost, second time this season. And I feel we was like in the game and just last 2 minutes we go down. We need to win first game and after we will start to feel like better.